Éxito de participación na primeira mobilización convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza na Pobra do Caramiñal. Máis dun cento de persoas concentráronse ás portas do centro de saúde para exixir a cobertura das prazas de médico, que actualmente se atopan o 50%. Que tal, saúdos? Baño de masas do aínda alcalde de Ribeira na conta atrás para a moción de censura. O auditorio da localidade quedou pequeno para acoller os centos de persoas que participaron no acto de apoio a Luís Pérez Barral. O alcalde amosouse moi emocionado ante a resposta cidadá tras a presentación da moción de censura que lle arrebatará a alcaldía o vindeiro luns. A pista de atletismo de Fontecarmó en Vilagarcía estrea nova iluminación. As obras nesta instalación deportiva encaran a súa recta final coa mellora do tapiz que permitirá a esta pista acoller competicións oficiais. Esta mañá visitaron o espazo o alcalde da cidade e o presidente da Deputación de Pontevedra. As que xa están rematadas son as obras no treito urbano da P11 en Marín. A avenida de Ourense loce xa a súa nova imaxe cunha beirarrúa máis ampla na liña dos edificios, a renovación do pavimento, da iluminación e do mobiliario urbano e tamén unha nova rotonda que permite un tráfico máis fluido. O Concello de Pontevedra estrea nova marca institucional. Chámase Responsábeis e pon o foco no compromiso e os pequenos esforzos de toda a veciñanza para construir a Pontevedra do futuro. A campaña supón un decálogo de obxectivos que van dende o cuidado do planeta ata o amor pola cidade e a equidade social. E no Instituto Castro Alobre de Vilagarcía organizaron hoxe unha saída do armario conxunta. A iniciativa busca visibilizar o colectivo LGTBIQ+, fomentando a tolerancia e o respecto entre o alumnado. Bueno, pois imos con todo. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O auditorio de Ribeira quedou pequeno para acoller os centos de persoas que participaron no acto de apoio a Luís Pérez Barral. O alcalde amosouse moi emocionado ante a resposta cidadá tras a presentación da moción de censura que lle vai arrebatar a alcaldía o vindeiro luns. O acto organizado polo BNG en apoio ao alcalde de Ribeira tras a presentación da moción de censura superou todas as expectativas, tanto que, a pesar de estar programado no recibidor do auditorio, tivo que celebrarse no salón principal ante a masiva afluencia de xente. Centos de ribeirenses, pero tamén compañeiros de filas de toda a comarca, arrouparon a Luís Pérez Barral, avalando así a súa xestión durante estes 2 anos á fronte do Concello de Ribeira. Defender a dignidade de todo un concello que ven avalando as políticas que se estaban facendo até o momento actual, até agora, e queremos dicir pois que non se van a sair coa súa. Ribeira é digna e a veciñanza tamén sabe que vai a contar co noso apoio incondicional alá onde sexa necesario, non? Víamos as loitas da sanidade, da educación e sempre contaron co noso aval. Os feitos avalan a nosa xestión non só porque a xente está contenta co que estábamos facendo, senón que os feitos que acontecían esta última semana e ao longo destes 2 últimos anos, pois veñen a dicir que Ribeira tiña un goberno á altura das demandas da veciñanza. A voceira nacional do BNG volveu cualificar a moción de censura como un acto vergoñento, froito do pánico do PP ante un goberno que funcionaba. Por isto, vaticinou que Pérez Barral volverá a ser alcalde de Ribeira tras as municipais de 2027. Pois está sendo un día moi emocionante, onde vemos claramente como o pobo de Ribeira se volca co seu alcalde ante unha moción de censura bochornosa, unha moción con intereses escuros e que quere pechar a transformación e o avance de Ribeira. E desde o BNG pois vamos a seguir traballando para que esa ventá que se abriu nas pasadas eleccións teña moita máis forza nas próximas eleccións municipais. Hoxe temos un gran alcalde en Ribeira e estou convencida que en 2027 os veciños e veciñas van a apostar con toda rotundidade e claridade porque Luís Pérez Barral sexa o seu alcalde, que está demostrando que se pode gobernar de outra maneira, que está poñendo Ribeira no mapa e que está demostrando ademais que outra Ribeira é posible e que hai unha forma honesta de facer política. Durante o acto, o alcalde non puido ocultar a súa emoción ante o gran apoio recibido.
Foron constantes os aplausos e vítores tanto para el como para o seu equipo de goberno, incluídos os concelleiros Juan Luis Furones e Tania Redondo, que abandonaron o PBBI e non apoiaran a moción de censura. Pola contra, escoitáronse berros do público contra o líder desta formación. Baixo a consigna de Ribeira non se vende, instaron a Vicente Mariño a escoitar a cidadanía. Bueno, pois así de caldeados están os ánimos de cara á moción de censura que se vai debater o vindeiro día 13, o vindeiro luns, ao mediodía. A sesión está fixada para as 12 da mañá no Salón de Plenos do antigo auditorio cun aforo de apenas 300 persoas. Ante a previsible asistencia de público, despregarase un dispositivo especial de seguridade. E a sorpresa de última hora, Luis Pérez Barral entregará o bastón de mando á popular María San Pedro tras a votación na que contará co apoio dos 10 concelleiros do seu grupo, do PP, e 3 do PBBI. Como víamos en portada, éxito de participación na primeira movilización convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza na Pobra. Máis dun cento de persoas concentráronse ás portas do Centro de Saúde para exixir a cobertura das prazas de médico, que actualmente se atopan o 50%. A Pobra vense sumar ás concentracións pola sanidade que ata o de agora se viñan desenvolvendo en Ribeira. Este venres máis dun cento de persoas dábase cita ás portas do Centro de Saúde Pobrense para denunciar a situación en que se atopa o cadro de persoal. Comenzamos agora as movilizacións aquí en Pobra porque un centro de saúde que tendría que ter 7 médicos estivo traballando con 6 médicos de atención primaria ata agora, pero a partir deste momento por xubilacións, baixas, etc., de 6 médicos, repito, van quedar en 3 e un día como a hoxe están 2 médicos de atención primaria. Os propios sanitarios tomaron a palabra para expor de primeira man as dificultades con que se atopan para desempeñar o seu traballo. Cunha plantilla mermada na que só contan con 3 médicos de 7, non poden garantir a calidade asistencial aos pacientes. Actualmente hay 7 plazas de médico disponibles, de las cuales cubiertas por médicos de presencia física somos 3. Muchos días 2 de mañana y 1 de tarde y otras veces 3 de mañana. Las tardes no se cubren con médico, las urgencias se desplazan a Ribeira. Agora mesmo de tarde, os luns e os venres hai un médico, martes, mércores e xoves non hai médico, entón a veces cubres, a veces non, cúbrese unhas horas e a maioría dos días ao mellor estamos desde as 3 hasta as 10 sin médico, só con persoal de enfermería, non hai, é dicir, en todo o concello non hai un só médico no centro de saúde para atender emerxencias. As urxencias xa se pasaron, xa non se están atendendo urxencias, pero si emerxencias, pero as urxencias van ao PAC de Ribeira xa desde fai un ano e pico. Falta un médico desde fai 2 anos que xa non se cubreu, agora mesmo hai outros 2 médicos que desde este mes tamén están faltando, entón de 7 prazas temos cubertas 2 ou 3 segundo o día e a quenda, entón esta situación é insostible. Tras esta primeira movilización, a plataforma ten intención de darlle continuidade todos os venres ata que Sanidade cubra todas as vacantes. E mentres continúan coas concentracións nos centros de saúde, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza últimos detalles da protesta multitudinaria que terá lugar este sábado a partir das 4:30 da tarde coa cadea humana que pretende unir o Hospital do Barbanza co Centro de Saúde de Ribeira. As previsións apuntan a unha participación próxima ás 5.000 persoas. A convocatoria para secundar a protesta non se centrou únicamente a Ribeira e dende a plataforma fan un chamamento a toda a veciñanza da comarca para que asista a esta ambiciosa movilización, xa que con ela búscase solucionar as demoras nas citas de atención especializada no centro hospitalario, pero tamén pola falta xeral de facultativos nos centros de saúde. A idea é que a cadea empece a formarse nos 2 extremos da mesma, polo que se calcula que os 2 brazos se unan á altura da rotonda de Xarás. Cando a cadea este unida, está previsto tamén que se dé a lectura a un manifesto de forma conxunta en varios puntos da movilización. En Vilagarcía, no Centro de Educación Especial, seguen reclamando a enfermeira que lles corresponde. Hoxe faise un mes dende que o alumnado quedou sen este servizo. Segundo explican dende AMPA, Educación abriu o proceso selectivo para cubrir esta praza e outra en Ribadumia. Esta última xa se cubriu, pero no Centro Vilagarcián continúan a espera. As familias están moi molestas por esta situación logo dun mes agardando por unha solución. Na AMPA están a valorar novas medidas de presión. Tamén en
enviaron unha solicitude a Educación para manter unha reunión presencial, logo de varios intentos de contactar coa Administración sen conseguir ningunha resposta. Pois seguimos con Educación. O BNG levará ao Parlamento galego os problemas derivados da falta de profesores e o desdobre dunha aula no Colexio Alexandre Rodríguez Cadarso na Barquiña, no concello de Noia. Os nacionalistas confían en que a Consellería de Educación, como aconteceu anteriormente co problema do coidador, de a marcha atrás na súa decisión e cumpra tamén con esta solicitude do centro. Os problemas de recortes educativos en Noia aínda non cesaron. A loita das comunidades educativas e das AMPAs do Instituto Campo de San Alberto e do Colexio Alexandre Rodríguez Cadarso da Barquiña permitiu solventar a falla de coidadores a tempo completo en ambos centros, pero aínda quedan cuestións pendentes neste último centro, como é o caso da falla de profesores ou o desdobre de aulas. O BNG farase eco deste problema e levarao novamente ao Parlamento. Os nacionalistas agardan a que, como acontecera no caso anterior, a Consellería dea marcha atrás na súa decisión e cumpra tamén con esta solicitude da comunidade educativa deste colexio. No curso pasado tiñan un aula de segundo de primaria con 24 nenos máis tres casos de necesidades educativas especiais e, polo tanto, facían un total de 28 alumnos ponderados. Naquel momento, a propia Consellería consinteu en desdobrar precisamente a aula porque se superaban os ratios. Pois ben, esos nenos de segundo pasan a terceiro, atopámonos exactamente co mismo problema, máis un alumno máis que o ano pasado, e resulta que este ano non lle consinte desdoblar a aula á dirección do centro. Nós entendemos que isto é un absurdo. Nós entendemos que isto non pode pasar. Se a Consellería mesma, o propio curso pasado, foi quen de entender que cos alumnos ponderados superaban a ratio, neste ano estamos no mesmo caso. Polo tanto, nós presentamos no seu momento xa iniciativas no Parlamento que temos aínda pendentes de debate e agardamos que se poidan debater nos próximos días e que así como a Consellería entendeu que sin coidadores con nenos do máximo grado de dependencia non se pode funcionar en un centro e sería gravísimo para esos nenos e nenas, pois ten que entender que estas dúas cuestións que aínda quedan pendentes tamén están afectando a calidade educativa do ensino deses nenos e nenas. E representantes da AMPA de Ribeira entregaban esta mañá no Concello as máis de 3.000 sinaturas recollidas para instar a Consellería de Educación a que atenda as súas demandas. A principal é a incorporación dun titor para terceiro, aínda que insisten tamén na necesidade de acometer obras no centro. Ao longo destas 5 semanas de movilizacións e protestas, a AMPA do Ceipo Grupo de Ribeira logrou 3.353 sinaturas de apoio cidadá ás súas reivindicacións. Foron entregadas esta mañá no rexistro do Concello, acompañadas dun escrito dirixido ao Conselleiro de Educación, no que exixen a incorporación dun mestre para titorizar a aula de terceiro B. Entregamos esas 3.353 sinaturas, son 3.353 sinaturas comprobadas unha por unha, co seu DNI, de cidadáns maiores de idade residentes en Galicia, porque van dirixidas ao Conselleiro de Educación directamente, acompañadas dun escrito da AMPA, donde lle solicitamos pois, o nomeamento inmediato ese titor. A parte tamén hai outras problemáticas no colexio, como sabedes, obras que se necesita urgentemente acometer, como é o edificio a mellora integral do edificio da bella comisaría, entre outras, ou a renovación da coberta de infantil, ese ascensor que ainda a día de hoxe non entrou en funcionamento e se leva instalando desde novembro do ano pasado, e o cual nos parece totalmente vergonzoso, está dependente de unha certificación de industria, que é unha consellería que tamén depende da Xunta de Galicia. Entón, nós o que lle pedimos ao conselleiro é que nos reciba para explicarlle de primeira man que problemáticas temos no centro e que xa de inmediato nombren a ese titor ou titora. Dende a AMPA son optimistas, xa que o equipo directivo do colexio ven de manter unha xuntanza co director territorial de Educación na provincia da Coruña, na que lles comunicou que informará favorablemente do seu caso nunha comisión prevista para a próxima semana. Parece ser que dixeron que sí, que apoian esta demanda e que a semana que ven hai unha reunión na Consellería de Educación donde se van a tratar varios asuntos e entre outros van a levar este asunto. Esperamos
e á vez exiximos que se resolva este problema, porque é unha situación que non pode continuar ningún día máis. Cada día que está pasando é un día de prexuicio aos nenos e as nenas, é un día de prexuicio a todo o cole, e o profesorado agora mesmo está acusando unha situación de esgotamento, de cansancio, de estrés, incluso de rabia, que non é boa para ninguén. Aínda así, prefiren ser cautelosos ata obter unha resolución en firme que garanta a incorporación dun mestre, corrixindo así un erro administrativo que está a prexudicar a toda a comunidade educativa. E hoxe no Instituto Castro Alobre de Vilagarcía organizaron unha saída do armario conxunta. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A pista de atletismo de Fontecarmó en Vilagarcía estrea nova iluminación. As obras nesta instalación deportiva encaran a súa recta final coa mellora do tapiz que permitirá esta pista acoller competicións oficiais. Esta mañá visitaron o espazo o alcalde da cidade e o presidente da Deputación de Pontevedra, que subliñaron a importancia da colaboración entre administracións. Son varias as melloras que viviu o complexo deportivo de Fontecarmó nos últimos anos. Nestes momentos, os traballos céntranse na pista de atletismo. Por unha banda, co cambio da iluminación que permitiu reforzar o número de focos. Pola outra, coa renovación do tapiz da pista. Dúas actuacións que supoñen un investimento de 165.000 euros financiados íntegramente pola Deputación de Pontevedra. Esta mañá, o presidente provincial destacaba a importancia deste proxecto, xa que a reforma permitirá homologar esta pista para acoller competicións oficiais. Aquí vai supoñer un salto importante a raíz das melloras que se van a realizar a efectos de poder albergar probas de atletismo a nivel autonómico ou incluso nacional. Luis López vai máis alá lembrando a aposta do goberno provincial por este complexo deportivo que nos últimos anos foi obxecto de distintas melloras con ata 3 millóns de achegas da Deputación. Cando falamos de Fontecarmó, todo o complexo deportivo que hai aquí en Vilagarcía representa pois o que é a perfección a acción de goberno da Diputación nesta provincia do deporte. Falamos de pista de atletismo Fontecarmó a 165.000 euros, piscina municipal 2 millóns de euros, donde a través dun plan que foi o primeiro que, como presidente da Diputación, asinei co alcalde de Vilagarcía, logo o plan extra, que tamén foi Vilagarcía, o concello co que primeiro asinei da provincia, 2 millóns, e logo a reforma integral do pabellón, a reforma interior do pabellón municipal Sara Gómez. O alcalde de Vilagarcía recoñeceu o papel que xoga a Deputación neste complexo deportivo, destacando o esforzo de todas as administracións para a súa renovación. Por suposto, hai unha inversión da Deputación aquí en este complexo, como doutras administracións, fondos europeos, Xunta de Galicia, e por suposto do propio Concello de Vilagarcía. Neste complexo de Fontecarmó, entre estas pistas de atletismo e iluminación, pero o pabellón Sara Gómez, que a reforma foi interior, pero tamén exterior, a ampliación da piscina municipal, o campo de erva do Manuel Jiménez. Solamente en este complexo, durante estes 2 anos que levamos de mandato, 2 e pico, se levan gastados casi 6 millóns de euros. Varela atendeu a man o presidente da Deputación para seguir traballando xuntos e pediulle que todos os investimentos provinciais estean o menos condicionados posibles para que sexan os concellos os que decidan onde queren destinar os fondos, como é o caso do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. E xa están rematadas as obras no treito urbano da PO11 en Marín. A avenida de Ourense loce xa unha nova imaxe cunha beirarrúa máis ampla na liña dos edificios, a renovación do pavimento, da iluminación e do mobiliario urbano e unha nova rotonda que permite un tráfico máis fluido. Tras a súa recepción por parte do Ministerio de Transportes, nos vindeiros días será transferida ao Concello. As obras de humanización do tramo urbano da PO11 en Marín xa están rematadas. A avenida de Ourense loce xa unha nova imaxe nun treito de 1,6 kilómetros dende a entrada do municipio ata o faro da Escola Naval. A actuación contou cun orzamento de 1,1 millóns de euros. A avenida de Ourense para Marín é a nosa entrada, entrada no noso concello, no noso casco urbano, que comunica, hasta a porta da Escola Naval, hasta a Praza de España.
se fai un recorrido que é moito máis accesible, moito máis seguro, moito máis iluminado, sobre todo todos os pasos de cebra que sempre tiñamos esa loita de que estaba oscuro, non se veían ben. A intervención supuxo unha ampliación das beirarrúas na liña dos edificios, a mellora dos servizos soterrados ou a renovación integral do pavimento, da iluminación e do mobiliario urbano. Tamén a construción dunha glorieta para rematar coas retencións nun cruce antes regulado por un semáforo. É unha zona tamén que ten moito tránsito circulatorio, sobre todo non só no verán, que tamén de camiño ás praias, senón tamén prácticamente todo o ano. Está pegado á nosa infraestructura portuaria e, polo tanto, pois ten un dinamismo importante. Esta rotonda, que sabemos que está dando moi bo resultado desde o punto de vista do tráfico e desde o punto de vista de ordenar un pouco toda esta zona, que creo que gañou moitísimo. Polo tanto, agradezo que, desde logo, supón melloras obxectivas, melloras en termos estéticos, pero tamén en termos de seguridade viaria, en termos mesmo na medida en que diminúe pois os atascos en termos de eficiencia enerxética e logo todo o que ten que ver ca sustitución pois de infraestructuras de todo tipo no subsolo. Tanto o subdelegación como o Concello puxeron en valor o bo entendemento entre as dúas administracións, poñendo a actuación como un exemplo de cooperación. Quero resaltar sobre todo a cooperación institucional. O digo sempre, é fundamental, eu creo que é un elemento que facilita as inversións, mellora o clima, digamos, sociopolítico do país, eso sempre é bo para todos, e a cooperación co Concello de Marín, polo menos nos 20 meses que levo de subdelegado, ten sido óptima, quero decir, non podo decir outra cousa, non? A obra xa foi recepcionada polo Ministerio de Transportes. Nos próximos días será transferida ao Concello de Marín. E o Concello de Ribeira formalizou esta mañá o acordo para a compra da antiga fábrica de conservas Cerqueira, emprazada no barrio de Bandourrío. Péchase así o expediente para a adquisición deste edificio patrimonio industrial para que pase a engrosar o erario municipal. O alcalde Luis Pérez Barral e o xerente de conservas Cerqueira, Manuel Aldao, foron os encargados de asinar este acordo que permitirá pechar o expediente administrativo de compra da antiga factoría emprazada na zona de Bandourrío para que poida pasar a engrosar o patrimonio municipal. O alcalde agradeceu tamén a boa disposición da conserveira, que deu sempre facilidades para poder chegar a un acordo que permitirá que Ribeira poida dispoñer dunha nave industrial de conserva tradicional en perfecto estado de conservación e que mantén aínda a día de hoxe a súa estrutura orixinal. Para nós este paso hoxe é moi importante porque finaliza un expediente administrativo intenso onde tivemos que cambiar diversos recursos de fondos europeos para poder adquirir esta nave. Tamén quedan solicitadas todos os permisos e autorizacións sectoriais e única e exclusivamente queda para concluir a compra e poder formalizala pois un acordo plenario e tamén a concesión dunha autorización por parte de Costas de Galicia. Única e exclusivamente iso. Unha vez feito ese último trámite, pois poderíamos xa formalizalo no rexistro da propiedade e, por tanto, comezar a desenvolver aquí actividades para uso e desfrute de toda a veciñanza. Para a firma, a sinatura deste acordo é tamén satisfactoria, xa que permitirá poder preservar a nave para uso e disfrute de todos os ribeirenses. Claro que é unha satisfacción para nós que isto se preserve e que poidamos recordar de onde vimos, cal é a nosa historia, nos axudará a saber hacia onde queremos camiñar, ¿no? Entonces sí que é moi interesante e sí que é moi importante que unha nave tan bonita como esta, que nos sirveu de nave industrial durante tantos anos, pois que ora poida ser para uso do Concello e que, vamos, segurísimo que habrá multitude de cousas nas que facer nesta nave, non? A compra da nave de Cerqueira enmárcase nun plan máis ambicioso dentro do programa Ribeira Atlántica 2030, cunha dotación de fondos europeos dun 6,5 millóns de euros, que contempla a rehabilitación integral do barrio de Bandourrío e a súa integración co resto do casco urbano, para tratar de recuperar a identidade da bella Ribeira, moi ligada á tradición mariñeira. E máis asuntos, o Concello de Pontevedra estrea marca institucional, chámase Responsábeis e pon o foco no compromiso e os pequenos esforzos de toda a veciñanza para construir a Pontevedra do futuro. A campaña supón un decálogo de obxectivos que van dende o cuidado do planeta ata o amor pola cidade e a equidade social. Conciencia, compromiso e solidaridade son os sinais de identidade desta nova marca.
Conciencia, compromiso e solidariedade son os sinais de identidade da marca que hoxe estreou o Concello de Pontevedra. Chámase Responsábeis e é unha invitación á cidadanía para construir a Pontevedra do futuro. Responsábeis xurde como un reto crear unha marca que unise as persoas arredor dun valor común, non? E con esa idea de que o compromiso compartido é necesario tanto para unha boa convivencia como para avanzar nun proxecto colectivo. Un termo que define o que precisamos ser como comunidade, que fala de conciencia, que fala de compromiso, que fala de solidariedade co noso concello. Baixo o lema Responsábeis Pontevedra máis para vivir mellor, pretende dar un paso máis aló do efecto PO2 a anterior campaña do Concello. Cunha imaxe moderna e próxima busca representar o espírito que marca a folla de ruta do Goberno. Dirección na que traballar, unha inspiración para a acción e un reto colectivo de solidariedade para mellorar o presente e especialmente para mellorar o futuro, non? Pero Responsábeis tamén é unha chamada a toda a veciñanza, a todas as empresas, a todas as entidades e a todas as institucións con actividade en Pontevedra para que asuman como seus os compromisos e os pequenos esforzos que poidan supoñer ser responsáveis, non? A nova marca institucional contempla tamén un decálogo de obxectivos que van dende o coidado do planeta ata o amor pola cidade e a equidade social. Responsáveis é, polo tanto, un esforzo colectivo e solidario, pequeno ou grande, depende de cada quen, para adiantarse ao futuro, para mellorar as nosas vidas e para deixar un medio e unha sociedade mellor ás xeracións futuras, non? O reto é tan necesario como ambicioso e ilusionante, non? Só poderemos avanzar coa implicación e o compromiso de todas as persoas e de todos os axentes sociais. Para divulgar a marca entre a veciñanza, o Concello activou a páxina web pontevedra.gal/responsábeis. Nela recollese a imaxe da campaña e os seus obxectivos, así como as accións máis importantes baixo o seu paraugas. E os influencers Alexandra Pereira de Freds e Tamara García alíanse coa Deputación de Pontevedra para promocionar o destino Rías Baixas. Trátase dunha nova campaña con estes perfis que suman preto de 4 millóns de seguidores en Instagram. Desenvolverase nos meses de outubro e novembro no marco da iniciativa Cando Volves. Complétase con outra que estará vixente ata decembro da man do Náutico de San Vicente. E o noso obxectivo con esta iniciativa cal é? Inspirar novas visitas e maximizar a visibilidade do destino en mercados nacionais e estranxeiros, incrementar o posicionamento do noso destino entre as novas xeracións e os novos perfis de turistas e consolidar o destino como un referente de sostibilidade, autenticidade e experiencias únicas máis aló do verán. A Asociación Acreva conmemora en Noia o Día Mundial da Saúde Mental. Fixo cun acto reivindicativo ás portas da Casa Consistorial no que varios usuarios da entidade deron lectura a un manifesto. Sumáronse tamén á actividade alumnos dos centros educativos de secundaria do municipio. A Asociación Acreva conmemorou hoxe na Alameda Noiesa o Día Mundial da Saúde Mental. Durante o acto no que tomaron tamén parte representantes municipais e alumnos de varios institutos da localidade, deuse lectura a un manifesto, no que se incidía na necesidade de facer reflexionar a sociedade sobre a importancia de falar de saúde mental. Necesitamos darlle importancia que se merece este día e alzar a voz pola saúde mental, que é un tema do que non se fala moito. Necesitamos recursos, necesitamos voz e que se nos escoite. E, bueno, creo que este é o día idóneo para facelo. Bueno, ojalá fora todos os días, pero é a excusa que temos hoxe. O acto desta mañá súmase a unha ampla programación que a entidade está a desenvolver ao longo de todo este mes de outubro, na que se inclúen tamén campañas de sensibilización nos colexios e unha andaina, entre outras actividades. Tras a lectura do manifesto, o acto pechouse cunha actuación musical no grupo tradicional Sons da Ría.
E a Deputación de Pontevedra estrea En Plan Ben, un novo programa que pon o foco na saúde mental e o benestar emocional da mocidade. Dotado con máis de 42.000 euros, ofertará 34 accións formativas para centros educativos de secundaria e bacharelato de concellos de reto demográfico. É un programa que, como prácticamente a maioría das iniciativas que poñemos en marcha nesta casa, xorde da escoita activa, porque sabedes que o noso lema é a maneira de facer as cousas é escoitar para entender e logo atender, e aquí, pois, este programa nace disto. Puxemos en marcha un novo servicio cando chegamos á Diputación, que é o Servicio de Xuventude, e impulsamos reunións con diversos colectivos da provincia que están centrados na mocidade. En todas elas había un denominador común, que é a preocupación pola saúde mental dos nosos mozos e mozas. O prazo para que os centros soliciten as actividades abrirase no mes de novembro. Están deseñadas pros diferentes grupos da comunidade educativa, alumnado, profesorado e familias. Deste xeito, pro alumnado poránse en marcha obradoiros de 8 horas sobre autolesións, prevención de condutas de suicidio, trastornos de conduta alimentaria, acoso escolar, pornografía ou, entre outras, sustancias abusivas. Pola súa banda, pro profesorado, os obradoiros serán de 4 horas e centraránse na promoción do benestar, na identificación de riscos ou na abordaxe de problemas. E, finalmente, para as familias, os obradoiros serán de 2 horas e analizarán a saúde mental no fogar, a comunicación asertiva cos menores ou a convivencia positiva. No Instituto Castro Alobre de Vilagarcía organizaron hoxe unha saída do armario conxunta. A iniciativa busca visibilizar o colectivo LGTBIQ+, fomentando a tolerancia e o respecto entre o alumnado. Está impulsada esta proposta polo Grupo de Diversidades Afectivos Sexuais deste centro. No Instituto Castro Alobre de Vilagarcía hoxe volveron saír do armario. Trátase dun acto reivindicativo que o equipo de diversidades afectivos sexuais do centro leva organizando dende hai 7 anos. Un pequeno xesto para visibilizar o colectivo LGTBIQ+. Os obxectivos, a visibilidade, está clarísimo, gañar espazos, que a xente que aínda estea no armario, tanto adolescentes como adultes, se animen a sair. Sempre igual podes sair se te sintes arropada, acompañada. O acto incluiu unha saída colectiva do armario ante o que foron posando o alumnado e profesorado. Houbo tempo tamén para a lectura dun manifesto no que reivindicaron respecto e tolerancia. Esto no es un problema que se pueda curar con la tirita. Esto es un problema del sistema, un problema de la sociedad actual. Por lo tanto, nuestra exigencia no es solo que se acaben los armarios como tal, sino para que se acaben para sempre, que no es unha tirita. Non se merecen todos os insultos e todo o que pasa. Eu tive unha etapa na que tamén gustaronme mulleres, pero xa non, dá igual se te gustan mulleres ou homes, porque todos somos o mesmo ao final. A través desta iniciativa conseguen ademais mirar de fronte a aqueles que aínda a día de hoxe manteñen actitudes LGTBI-fóbicas no colexio, porque aínda que os tempos están cambiando, as burlas e os insultos continúan. Estamos traballando niso, obviamente todavía hai moitos clichés que combatir, pero bueno, cada ano o que dicía Paloma, é dicir, con este tipo de actos que estamos facendo reivindicativos, sí que notamos que cada vez hai unha maior aceptación. E explícannos que este ano están traballando xa este tema co alumnado de primeiro da ESO. Precisamente dende os cativos para empezar a instaurar a normalidade e combatir pois este tipo de pois comentarios ou calquera tipo de acto que poida ir en contra da igualdade. Este acto tivo lugar este venres coincidindo coa celebración do Día Internacional da Saída do Armario. Pois así, saindo do armario, marchamos. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasemos a fin de semana.